Do libro Dicionario do Estremecemento, o poema titulado Fundición. Tal vez, pensou, ela era un molde perfecto para disipar a soidade. Prototipo ideal para un experimento. A unión feliz que perseguen os cánones, porque o corpo precisa tal marcado destino esa extrema alianza. É condición da especie domesticar as formas do desexo, estreitar os sentidos até unha indiferencia ou limitar o brillo que está escrito na carne. A dimensión do acto é común, un costume que xa ven avalado polo remoto eco do animal, xeometría interior dunha tensión e un pálpito mecánico golpeando no ser. A fundición dispón das súas regras tenaces, baleiro e simulacro, fabricación do espasmo, asombro nodular, enfriamento lento. E todo se substancia nese empeño, na condición do ardor, porque a soidade clama por posuir o astro, a cámara, o crisol, a bóveda inflamada, a escuma que despunta na súa desolación. Tal vez, pensou, ela era un molde perfecto, soleira para afinar a chama e respirar no fondo contra a dor. Nada sabía do sopro da cinza e da devoración profunda dos ácidos que morden a sede, as hélices queimadas do tempo, a zona de fusión que de repente é fenda pola que foxe a vida e o pracer antes de que o metal deseñe definitivamente o silencio.